Bueno, eu si me plantexe algunha das, si usted me conta algunha das propostas de Núñez Feijóo para resolver os problemas de Galicia, estaría disposto a valoralas, non? O que é terrible, absolutamente terrible, é que o señor presidente da Xunta sexa incapaz, absolutamente incapaz, de formular ni unha soa proposta para intentar, nos temos lo dito moitas veces, xa sabemos que non ten toda a responsabilidade, pero para intentar camiñar en unha situación diferente, non? Mellor. Claro, si usted me dice que nada menos que de todo un debate do Estado da Nación a gran conclusión que hai que sacar é que dous concellos sei que se van a fusionar no futuro, si esa toda a proposta, pois vostede mismo, ¿no? Eu non coñezo ninguna proposta, ninguna, ni para mellorar a situación no sector eólico, ni no gandeiro, ni no pesqueiro, ni no naval, en ningún lado. E polo tanto, o único que fai o señor Feijóo no debate de onte expresar que un goberno que mediante nin ten ideas, nin quere este país, nin traballa en este país, simplemente é o xestor das políticas centrais, é unha xestoría de políticas centrais, mal xestor, por certo, porque as consecuencias están sendo que o paro no noso país aumenta máis que na media do Estado, e un paro, por certo, disimulado pola emigración, ¿no? Porque senón sería moito máis alto, ¿no? Ese é o asunto. Estamos ante un goberno que non ten ni unha súa idea, ni unha proposta, nin ten feito, e hai que decirlo así, ninguna iniciativa en estos anos que non fosen, bueno, o Xacobeo e a visita do Papa, pero sacando eso, francamente.